O número de casos activos por COVID na área sanitaria Santiago Barbanza segue subindo. Hoxe son xa 130 positivos, 17 máis ca onte. Descende a cifra de pacientes ingresados en hospitais. A día de hoxe son únicamente 2, un no Clínico de Santiago e outro no Sanatorio da Rosaleda, tamén na capital compostelá. Segue medrando tamén o número de pacientes curados, xa son 1855, e a cifra de PCR realizadas ata o de agora, preto das 44.000. Sanidade dá por controlado o abrocho do camping de San Francisco en Louro, onde se manteñen activos os 10 positivos, pero dende o Concello Muradán informan tamén doutros 5 positivos máis na localidade, que se atopan tamén en situación de illamento domiciliario e baixo seguimento dos equipos sanitarios. Entre eles figuran os responsables do establecemento A Vianda, actualmente pechado. Os responsables do local, ante as dificultades de identificar a todos os clientes que pasaron estes días polo bar, fan un chamamento a todas aquelas persoas que estiveran en contacto estreito con algúns dos traballadores do establecemento na última semana, para que chamen ao teléfono 900 400 116.